son percebes, nin ameixas, nin langostas. Pero xa se lles coñece como o novo ouro do marisqueo galego. As miñocas. Por que valen tanto? Para que se destinan? Vermes de ouro. Hoxe, no termómetro. 11:48 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro na televisión de Galicia. Decíamos antes, quen lles iba a dicir os que ían pro bicho que agora mesmo podían ter entre mans o novo ouro mariño, que ademais, Alba, ti comprobáchelo esta mañá con eles, non é nada doado de apañar, non? Non, compañeira, porque este verme a miñoca aparece e desaparece pois no fondo do mar. Teño por aquí a Dani, ele é mariñeiro. Dani, é un pouquiño complicado capturalas, non? Sí, porque eso, a veces depende moito de como traballo o mar, si mete area, si saca area. No verán solese traballar no que chamamos nós na area, solo simplemente hai que, excavar e empezar a saber, si é que empezar a saber. No inverno solemos traballar no que nos chamamos traballar na pedra, que é volteando pedras, que xa non hai tanta area por riba, suélense agachar aí porque levou o temporal, levou a area para atrás e suélese traballar así. Claro, están no fondo do mar, están agochadas en area. Dani, vexo por aquí moita bombona de oxígeno. Como se captura? Aproximadamente estamos entre 3 metros e 10 metros de profundidade, máis ou menos. Estamos unhas 3 horas, 4 horas nada, andamos así. Ahora mismo, xa como che comentaba, ahora mismo collese na área. Temos que excavar e van salindo na área por uns restos que nos vemos, que conocemos, sabemos se están ou non. Vamos máis profundo ou menos. É dicir, vos chegades ao fondo do mar, imos facer como se isto fora a imaginar, non? Metedes aí a man, escarbades un pouquiño e xa colledes, non? Sí, faría, o sea, nos sabemos se están ou non porque vemos uns restos que elas deixan arriba e empezamos. E se están no momento, pois están aí, porque a veces están os restos pero o bicho xa marchou e temos que cambiar de zona. Pero se están, traballamos e ao mellor baixando 40-50 centímetros empezan a sair e é onde as podemos coller. E xa as colledes así directamente ca man, non? Sí, quedan como si removéramos así na area e empezas a ver algunha. Dani, dicía eu antes, a miñoca sempre foi un bicho, sempre como que se descartaba, pero agora estáse a revalorizar, non? O prezo máis ou menos está igual que como estábamos, pois, por exemplo, hai 10 anos. Pero sí que ten moitísima demanda e non se cubre a demanda. Non somos capaces de cubrir a demanda actualmente. Claro que moitas gracias, Dani, a verdade é que estamos aprendendo hoxe moito sobre as miñocas. Xa non lo dicía Dani, non se cubre a demanda porque está a ter moita saída, compañeiros, pois como cebo, tanto para a pesca deportiva como para a profesional. Así que nada, con esta imaxe das miñocas despedímonos, compañeiros.